Esta é a nova imaxe que ofrece o CIM da Mancomunidade do Salnés. As instalacións foron obxecto dunha fonda reforma para adaptalas ás necesidades reais do servizo que aquí se presta, tendo en conta que en orixe non foron pensadas para coller un centro de información á muller. Foi un empeño incluso persoal e do equipo meu facer unha sala de conciliación para cando os nenos pequenos acuden coas nais teñan un espazo tranquilo. En xeral, en toda a infraestructura, o que primaría sería a iluminación e a confidencialidade. Factores que se tiveron en conta a hora da renovación deste espazo para que as mulleres se sintan seguras cando acoden a este CIM, un centro que presta servizo a 5 municipios da Mancomunidade. É moi importante porque o CIM que o conformamos 5 concellos, que son Vilanova, Cambados, Meaño, Meis e Ribadumia, cada día hai que mellorar máis as instalacións e sobre todo esas comodidades e sobre todo neses momentos a veces máis complexos, que se busca precisamente que as persoas sexan o máis acollidas posibles. O CIM do Salnés ten a súa sede en Cambados, nun edificio de titularidade municipal que o Concello cede de balde ao organismo comarcal. Estamos moi satisfeitos, moi contentos coa renovación das instalacións porque supón adecualas á súa funcionalidade e, polo tanto, é un paso importantísimo para que mellore o funcionamento tanto desde o punto de vista das traballadoras como desde o punto de vista das usuarias. Na reforma, a Xunta, a través do Fondo das Políticas do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, achegou case a totalidade do investimento, uns 103.000 euros. Cooperación institucional, neste caso, para a remodelación dunhas instalacións que van máis alá da cuestión, digamos, estético-urbanística, que teñen unha significación sociopolítica, por decirlo de alguma maneira, porque trátase de buscar espacios de seguridade nos que as mulleres cheguen, esta é a primeira trinchera a que acceden e se sintan seguras. Mulleres que chegan, basicamente, con medo e con inseguridade. Unha rehabilitación, unha reestructuración completa de todas o que instalacións, obra real, quero decir, con infraestructuras e con mobiliario, todo para adecualo precisamente ás novas exixencias que ten un CIM de Cambados, que é un dos CIM donde máis traballo, ou digamos que máis carga de traballo teñen de toda Galicia. No acto desta mañá gardouse tamén un minuto de silencio como mostra de rexeitamento aos últimos casos de violencia machista rexistrados en España.